Con motivo da celebración do 75 aniversario de Editorial Galaxia, ponse en marcha a exposición itinerante Crear por Vir, 75 aniversario de Editorial Galaxia. Unha mostra que percorre a historia da editorial dende a súa fundación en 1950 ata a actualidade, salientando o seu papel clave na evolución cultural de Galicia contemporánea e a súa proxección exterior. Galaxia é unha empresa que durante 75 anos mantivo con lume acceso a literatura de noso. E aquí pois están os referentes máis importantes da nosa literatura. Está Otero Pedrallo, está Risco, está Blanco Amor, está xente ourensáns actuais como Antón Ribeiro Coello, non? E tantos autores e autoras que de seguro todos e todas coñecen, pero tamén aquí hai unha ventá para descubrir outros e outras que quizáis non sexan tan coñecidos, pero que merece a pena pois mergullarse nas súas páxinas, non? A mostra articúlase en 4 bloques temáticos que convidan a percorrer a literatura e os seus autores e autoras dende o rexurdimento ata a xeración do novo milenio, o ensaio e o pensamento galegos, con estudos sobre a lingua, a historia, a sociedade e a ecoloxía, así como proxectos de referencia como a revista Grial. Aquí seguimos procurando novos camiños, novas linguaxes, reivindicando o seu legado, porque gracias a esa denodada entrega da nosa intelectualidade hoxe, nos lemos. Outro aspecto a salientar é que se pode gozar formando parte da exposición dunha peza audiovisual dirixida por Ana Viqueira e producida por Nós Televisión, que recolle testemuños e personalidades vinculadas á Editorial Galaxia sobre a súa produción literaria. Un dos catálogos obviamente máis importantes da literatura que temos, da literatura galega e, por suposto, da literatura en galego. Con esa cantidade de nomes, moitos deles témolos aquí de diante, bueno, estaba vendo agora pasando o repaso estes nomes, que temos aquí, é dicir, do máis importante no ámbito da literatura galega, do pensamento galego, da reflexión, en definitiva, por lo tanto, Galicia, 75 anos despois dese nacemento no ano 50 de Editorial Galaxia, non sería como é agora, sen esta parte tan importante. Ao longo destes 75 anos, Galaxia publicou preto de 3.500 títulos, con obras de máis de 1.500 autoras e autores, consolidándose como proxecto esencial para a edición en lingua galega, nunha aposta firme pola dignidade e a normalización da nosa lingua e cultura. Penso que estamos diante de algo se reflexionamos único que se ten dado, digamos, polo menos no territorio español e na historia recente de España, e digamos, a editorial cultural con maior continuidade e a que ten a quinta revista máis antiga de continuidade cultural de España, que é Grial, que se contásemos desde o ano 1951, cando saíron os primeiros números e logo foron censurados, pois sería das primeiras, e todo eso é algo que non é verdadeiramente, digamos, dun grupo inversor. O grupo inversor somos todos. Poderase visitar ata o 28 de xuño na sala de exposicións á Fundación de Ourense.